Buenas, huerteros. Hoxe fun por un pouco de erva. A carretilla quedábaseme pequena, así que vos vou enseñar, como di Félix Martín Crespo, el sistema sistemático que usei para traer máis erva. Vale. Primeiro, collemos este rastrillo, vale? Este rastrillo, que é o típico este para as follas, para poder rastillar as follas, non? E como xa levamos para rastillar a erva, para depois cargalo máis cómodamente ca galleta, pois xa aproveitámoslo. Puñémolo así, cos gallos hacia arriba. E pois nada, vamos poñendo erva, é como se fora un implemento para a carretilla. Depois, cando acabamos, poñemos a galleta, que levámola así, encima do majo do rastrillo, no? Que o mango pasa por aquí, o mango para máis abaixo, para que non se mova, e así é como podemos aumentar a capacidade da carretilla, para poder levar máis erva. Ves? Ai. E así podemos levar moita máis erva. Así que nada, espero que vos guste esta idea que se me ocurriu aí cando estaba traendo a erva, para que me collera toda. Veña.